Benvidas e benvidos a esta nova sesión de A Porta Pechada do Museo de Pontevedra, na que imos falar de Luís Seoane, un dos maiores referentes da cultura galega do século XX. Pintor, ilustrador, debuxante, deseñador gráfico, escritor, periodista, promotor cultural, editor, entre outras cosas, porque Seoane foi unha persoa que desenvolveu unha ampla e diversificada actividade cultural, ademais profundamente comprometida coa sociedade e a cultura do seu momento. Seoane naceu en Buenos Aires, Argentina, en 1910. De familia galega, emigrante, regresou a Galicia en 1916. E aquí estudou Dereito na Universidade Compostelana e comezou a exercer como abogado laboralista e comezou a principiar xa pois, a súa trayectoria plástica, artística, cos primeiros debuxos, as primeiras ilustracións, e integrouse na actividade nos círculos artísticos e intelectuais do momento, vinculándose estreitamente pois a distintos referentes da época, como Castelao, Eiroa, Souto, Maside, etc., no? Cunqueiro. E xa neste momento vinculouse o grupo de renovadores da arte galega, coñecidos como Os Novos. Tamén participou intensamente na actividade política, unha actividade que fixo que no ano 1936, con motivo da Guerra Civil, tivese que regresar a Buenos Aires, onde chegou en outubro dese mesmo ano. Argentina daquela era un foco de efervescencia vital e cultural onde converxían xentes de distintas procedencias. Aquí Seoane puido coincidir con outros galegos exiliados como Marusa Mayo, Manuel Colmeiro, Castelao, Suárez Picallo, etc. ¿No? Continuou desenvolvendo unha ampla actividade cultural e creativa, promovendo todo tipo de iniciativas culturais, especialmente as destacadas ao ámbito da industria editorial. Participou en cerca de 30 editoriais, ás veces, un papel mater, ¿no? Fundador. Ademais, realizou diversas viaxes por distintos países, por América e Europa, que foron fundamentais na súa formación artística e persoal. En 1963 comezou a pasar temporadas en Galicia. E precisamente neste mesmo ano, xunto con Isaac Díaz Pardo, o autor deste cadro, Muller con abanico, forxou as bases do Laboratorio das Formas, un proxecto cultural que tiña entre os principais obxectivos a recuperación da antiga fábrica de Sargadelos e a fundación do Museo de Arte Contemporáneo Carlos Maside e da editorial Edicións do Castro. A partir de 1972, en os últimos anos da súa vida, Seoane viviu entre Buenos Aires e A Coruña, cidade onde finalmente faleceu no ano 1979. Con respecto á súa actividade pictórica, o primeiro que podemos dicir é que froito dunha longa trayectoria, porque Seoane comezou pintando na súa etapa de estudante e continuou esa actividade artística até prácticamente o momento do seu falecemento. E como vemos na obra exposta nesta sala do museo, é unha obra esencialmente social, é dicir, que ten como tema dominante a figura humana. Nos anos 50, está, como vemos no cadro dos mendigos, está moi presente o tema da denuncia social e presenta un tipo de figuras moi recias, robustas, de forte estatismo, son propostas moi achegadas ás propostas dos renovadores. Traballa ademais unha monumentalidade que busca encher de dignidade as figuras. Progresivamente foi evolucionando cara a formas máis esquemáticas, unha linguaxe máis depurada, máis abstracta. Seoane pintou Campesiñas parolando en 1975, na súa etapa de madurez. Vemos como recolle a tradición, reinterpreta os arquetipos populares, facendo uso dunha linguaxe máis moderna, herdeira das vangardas. Traballa con dous elementos fundamentais, a liña e a cor. Son cores vivas e intensas, liñas moi esquemáticas que van reducindo a forma a esquemas fundamentais. Liña e cor son xa dous elementos independentes.
Con respecto ao tema, vemos en Campesiñas Parolando que traballa, está presente o mundo do traballo, un tema moi presente na súa obra, e o mundo da muller, o universo feminino. Tamén vai ser unha das constantes ao longo da súa trayectoria artística. E por outra parte, moitas veces pinta figuras que son anónimas, non podería ser calquera, calquera home, calquera muller, porque a Seoane o que lle interesa é a historia do povo como colectivo, non? A historia que vai facendo as persoas día a día. Podemos concluir engadindo que a arte de Seoane é froito dunha longa trayectoria, dun longo percorrido, proceso de reflexión, experimentación formal, e que sempre tivo a Galicia como norte, como referente, pero superou os esquemas, os arquetipos tradicionais, non? Como dicía Carlos López Bernárdez, os logros do seu labor supoñen un dos capítulos máis importantes na construción dunha arte galega aberta e firmemente ancorada no mellor das correntes internacionais.